Bueno, bons días. Vamos a cumplir o máximo posible o horario. Eu son Manuel Pan, de Siao, tocoume facer un pouco a coordinación do Congreso. Como vichedes, é un congreso que ten un programa bastante apretado, co cal vamos intentar ir o máis en hora posible. Conforme vaya chegando a xente, xa se vai incorporando. Como vichedes, temos o aforo completo para o día de hoxe, co cal darvos as gracias a todos pola vosa asistencia. Faremos a presentación e a posteriori vos intentarei debullar un poquinho o programa para que teñades un pouco algunhas claves sobre o Congreso. Temos a sorte no Congreso de contar con algúns patrocinadores a quen hai que agradecer, lóxicamente, porque estamos aquí en gran parte gracias a eles, que son Coregal, Candam, Precero, Aqualia, Viacua e Citizen, vale? Acompáñannos aquí unha representación de algún dos patrocinadores. Tamén nos acompaña Sadurnino como representante o alcalde de San Sadurniño, perdón, representando a FEGAMP, que é unha empresa ou unha entidade que tamén colabora sempre con nós e ao que lle estamos agradecidos, porque si se fala de concellos en Galicia, lógicamente hai que falar da FEGAMP, e contar coa súa colaboración para a difusión deste evento é fundamental, non? Tamén nos acompaña o director da Fundación, que nos dá cubillo hoxe aquí, acompañando esta primeira feira, que eu lle auguro un gran éxito, porque é unha feira necesaria en Galicia, e a nós que nos acolla aquí dentro deste foro, pois é toda unha sorte. E tamén nos acompaña a alcaldesa de Silleda, que, inda que despois terá o seu protagonismo, tamén coa implantación da orgánica, e nos explicará a súa experiencia, pois tamén nos acompaña nesta presentación. Si queres, Paula, comentar algo. Perdón. Ola, bo día a todos, moitas grazas por asistir, moitas grazas tamén por organizar este tipo de congresos que teñen a sostenibilidade no seu centro. Eu represento a Precero, estamos encantados de poder aportar o noso granito de arena na parte de residuos e de enerxía. Moitas grazas. Hola, muy buenos días a todos. Yo soy Ricardo Durán, el director de la Feria Internacional de Galicia Banca. La verdad es que da gusto ver este pabellón lleno en una primera edición de Expo Municipal, que es una feria que es distinta a otras que organizamos aquí, porque es la única que se caracteriza no por ser de un sector determinado, sino por coger a un sujeto que recibe los servicios y las prestaciones, como son las entidades locales, y a partir de ahí todas las empresas que pueden dar servicios a estas entidades locales que puedan estar aquí presentes enseñando a alcaldes, a técnicos municipales y expertos lo que pueden ofrecer a estas entidades locales y, por tanto, pues dando ideas para futuras licitaciones, futuras contrataciones, mejorar nuestras entidades locales y, por tanto, el servicio a los ciudadanos y la calidad de vida de todos. Y, bueno, pues tengo que agradecer pues, a todos los que han estado detrás de esta feria. Para empezar, al propio vicepresidente primero de la Xunta, que fue el que tuvo la idea de hacerlo. Una de sus competencias es la administración local. Y a partir de ahí empezamos a trabajar hasta llegar a este punto, que se complementa además con todo un pabellón 1 dedicado a la energía, que también es indispensable para el mundo de las entidades locales, todo lo que tiene que ver con movilidad, todo lo que tiene que ver con calefacciones, todo lo que tiene que ver con ahorros energéticos en iluminación, pues está todo también aquí presente en un mismo espacio. Se juntan 180 expositores, que es la mayor concentración de expositores que tenemos a lo largo del año en el recinto, sin contar nuestra gran Semana Verde, que eso ya supera todas las proporciones habidas y haber. Pero en una feria profesional es la mayor concentración y para nosotros también pues esa satisfacción de tenerlo presente aquí. Una feria siempre intenta que la parte expositiva pues sea realmente pues espectacular y ofrezca cosas que ver,
pero también es una oportunidad para ver cómo se presenta el presente, pero también el futuro, a través de jornadas y congresos como este que estamos inaugurando aquí en este momento. Y, por tanto, creo que esta parte congresual es absolutamente fundamental para todas las ferias, incluyendo esta en su primera edición, y darle pues la enhorabuena también a Manuel por haber conseguido no hay más entradas, hemos superado todo el aforo, lo hemos completado, y que ojalá que sea muy interesante, que dé muchas ideas para el futuro de las entidades locales, y que bueno, pues dentro de 2 años nos vamos a ver con mejores y más ideas para que esto siga teniendo continuidad y sea útil para todos. Así que muchísimas gracias por estar aquí. Bueno, bo día a todos e a todas, alcaldesa de Silleda, directores de empresas que estades por aquí, amigas e amigos do mundo municipal, vexo por aquí algúns alcaldes e alcaldesas, o alcalde Xermade que é veciño ou xente da Llariz. Achego-vos en nome da FEGAMP un afectuoso saúdo a estas xornadas. Quero comenzar cun agradecemento aos organizadores desta feira Expo Municipal e deste Congreso Concellos 2030 por promover este espazo de encontro e intercambio de coñecementos e boas prácticas en torno á sustentabilidade e de xeito máis específico a todo o vencellado co ciclo da auga, a xestión dos residuos, a mobilidade urbana e o aforro enerxético. Cuestións todas claves na política local. Moitas grazas tamén por convidar a FEGAMP que neste último tempo en relación co aforro enerxético estamos a desenvolver un intenso labor de promoción das comunidades enerxéticas locais dende varios proxectos, como señalarei agora. É de agradecer que se poida abordar todo o que ten que ver coas comunidades enerxéticas locais para que xurdan novos proxectos enerxéticos, comunitarios ou medren os existentes. Sobre todo porque é necesario coñecer e valorar alternativas de aprovisionamento enerxético que acheguen autonomía e capacidade de decisión e autoxestión aos concellos, ademais de oportunidades de desenvolvemento sustentable. Desde a FEGAMP estamos a desenvolver proxectos que achegan recursos e oportunidades económicas e sociais aos concellos do rural galego, que son a maioría do noso territorio. Concellos do rural que son entidades pequenas, que somos entidades pequenas, con escasos recursos económicos e de personal, e cunhas circunstancias que en moitas ocasións condicionan o noso desenvolvemento. Deste xeito, a FEGAMP atende así o crecente interese dos concellos polas comunidades enerxéticas e estamos a traballar nestes proxectos contando coa inestimable colaboración dos grupos de desenvolvemento rural que lles dan aos proxectos unha orientación práctica e útil para abordar o reto que se pretende en cada un deles. Concretamente, estamos a traballar no proxecto europeo EC4 Rural, que ten como obxectivo fortalecer e transformar as relacións entre autoridades locais e regionais e as comunidades rurais, para impulsar as comunidades enerxéticas nos municipios rurais, contribuindo á transición cara a enerxías limpas nas zonas rurais europeas. O proxecto contempla o desenvolvemento de dúas accións pilotos, unha en Galiza, involucrando a 22 entidades locais, e outra en Estonia, que involucra a 12 entidades locais. O proxecto está liderado pola Universidade de Vigo e conta cun orzamento de 1,5 millóns de euros, dos cales máis de 700.000 euros serán mobilizados en Galiza. Por outra banda, tamén estamos a intervir no proxecto CEL Rural, liderado polo Instituto Tecnolóxico de Galiza. Trátase dun proxecto que conta cun orzamento de 1.150 millóns de euros, dos cales 600.000 euros serán mobilizados en Galiza. Estes proxectos están a ter xa unha importante repercusión no fomento das comunidades enerxéticas e están a servir de impulso para sumar sinerxias por toda Galiza entre as entidades locais xa implicadas, a cidadanía, as asociacións, as comunidades de montes, os grupos de desenvolvemento local e as empresas. No eido do aforro enerxético, as comunidades enerxéticas locais en Galiza son unha vía de empoderamento local e social que promove un sistema enerxético descentralizado, democrático e sostible. Un sistema que permita aproveitar os recursos renovables endóxenos dos territorios, ao tempo que xeran oportunidades de emprego verde e de calidade e que contribúan á fixación de poboación nos territorios rurais.
De todo isto, imos informar polo miúdo dende o espazo que temos na feira, polo que anímovos a chegarvos e consultar as nosas compañeiras. Moitas grazas e benvidos e grazas pola atención a todos. Bueno, a min tócame darvos a benvida, ainda que sea a última en intervir. Benvidos a todos os participantes, técnicos, alcaldes, concelleiros e demais asistentes. Quixera empezar parabenizando a organización e falar da importancia que ten organizar este tipo de eventos ante os retos e os desafíos que temos os concellos para convertirnos en entidades locales máis sostibles. E, ademais, pareceme que é unha idea fantástica, de verdad, fantástica, que afagamos de xeito colaborativo entre as entidades locais e quen pode ofrecer solucións ás mesmas, aos nosos retos, que son as empresas que cofinanciades esta feira, este congreso, perdón. Eu sempre digo que é moi importante traballar vendo o que fan os máis. Escoitar as boas prácticas do que fan o resto dos concellos é moi bo, porque ahora mesmo en esta sociedade xa pouco queda por inventar. Así que a mí me gusta moito escoitar, ver o que fan os outros para tomar nota e aprender. E esta é unha oportunidade fantástica para elo. E, ademais, a elección do alto nivel dos ponentes que fixeron aquí, non é que estea eu, que eu creo que son a que menos nivel teño a nivel técnico, pero sí que é certo que hai un alto nivel técnico entre os ponentes que seguramente vamos a aprender todas e todos moito deles. Eu quixera tamén parabenizar a Fundación Semana Verde por estar sempre iniciando ideas novas, e isto creo que é unha idea fantástica, este congreso, a feira completa. Tamén a FEGAM por a axuda e a colaboración que nos fan a todos os concellos e, como non, a Asociación Profesional de Empresas Medioambientais de Galicia e a Viratec, o clúster galego de solucións ambientais e de economía circular, polo seu compromiso con este evento. Evidentemente, tamén gracias de novo a todas as empresas que patrocinan o evento que nos van a permitir con total seguridade aprender moito, como decía antes. Os concellos estamos ante un cambio de paradigma no sistema de traballo e simplifico con o noso concello. Non fai moito tempo que en este concello, se falo de 15, 20 anos, nos reiríamos se nos dixeran que tiñamos que ter un plan de emerxencia e xestión do risco da seca. E non estaba na nosa xenda, agora sí que está. Ou tamén que tiñamos que ter un plan de acción polo clima e enerxías sostibles. Non estaba na nosa xenda, agora xa está. Non son tantos os anos os que empezamos a escoitar tímidamente a importancia dos plans de mobilidade urbana sostible ou da importancia de implementar a Xenda 2030 e dar cumprimento aos ODS. Mais, como sempre, as entidades locales soubemos estar á altura. E somos maioría nas que na xenda personal dos alcaldes ou dos concelleiros temos o diseño do concello coa premisa da sostenibilidade como un dos piares. E estou segurísima que este evento nos vai axudar moitísimo a poder conseguilo. Remato dándovos a benvida ao noso concello, a nosa casa. Silleda leva moitos anos sendo un espacio natural e único. Queremos seguir sendo. Por certo, esqueci unha cousa, e parabéns e gracias a FEGAM polo impulso das comunidades enerxéticas, nas que Silleda somos un dos concellos piloto no ISIFO Rural. Levamos moitos anos pelexando para poder manter en vigor o noso lema, Silleda é un capricho da natureza. Así que vos convido que os tempos que teñades de descanso deste congreso aproveitedes para coñecernos un poquinho máis, que coñezades a nosa xente, que coñezades os nosos espacios naturais, patrimoniais. Tedes aquí a Patado un Can, a fervenza de Pazos, a fervenza que a altura de caída libre máis alta de toda Galicia. Tedes o Mosteiro de Carboiro para visitar e non podedes marchar daqui sin levarvos unhos melindres de Silleda que están ben vos. Moitas gracias a todos, bo congreso, boa feira e nos vemos.